para favorecer o comercio local, tanto de Cataluña como de Zamora. Pero creo que tamén ten, tamén por mor dos premios que se van a dar, tamén un alcance tamén, cultural, e un alcance turístico. E o feito de que un dos premios, un dos agasallos que vense ao feito de poder pernoctar nas respectivas vidas, creo que é algo que achega moito. Creo que o feito de pernoctar, de dormir nunha localidade, fai nos sentirnos máis cerca, máis unha sensación de pertenencia a esa localidade. O feito de dormir aquí en Zaranova, Carballiño, levantarse mañan antes, tomar unha cerveza, tomar un café, cear,